Celebramos hoxe a segunda edición do Día das Galegas nas Letras, unha actividade coa que pretendemos dar a coñecer e render homenaxe ás escritoras máis sobranceiras da nosa literatura. O 17 de maio ven homenaxeando maioritariamente as figuras masculinas. Só 3 foron as autoras elixidas en 53 anos, contribuindo deste xeito a desvalorizar as obras femeninas. O Día das Galegas nas Letras nace co obxectivo de facer visibles esas escritoras que tanto teñen contribuído a enriquecer e normalizar a nosa literatura. Neste acto están implicadas, xa que logo, numerosas mulleres que dende hai tempo irromperon con forza na literatura galega. É hora de escritarnos a mensaxe de Xoana Torres e contribuir a espallala. As mulleres sostemos a metade do ceo. Estaremos, pois, a agardalas. Xoana Torres é unha voz imprescindible na literatura galega e xa nada pode impedir. Sen que ninguén o impida, son a dona dos mapas. Anego estancias, adiántome as eclipses. Entro nas furnas, tomo baluartes. A nena Xoana aprendeu o nome das cousas na fala garimosa da súa avó materna. Dela recibiu tamén o prezado agasallo do sabor tradicional e das vellas historias máis engañolantes. Foi deste xeito, tan íntimo e profundo, como iniciou a súa relación coa lingua e coa cultura galega. Razón pola que, tal vez, xa nunca puides abandonar. A vocación da escritura abrumou ben cedo naquela nena tímida e ávida lectora, que publicou os seus primeiros versos na revista do Instituto de Ferrol, cidade na que transcorre a súa infancia e primeira xuventude. En 1957 publica o primeiro libro de poemas, Do Sulco, obra radicalmente intimista que trata os eternos temas do amor, a soidade e a morte. Ten 26 anos. Alguén dixo: non creas, negaron a nosa voz nos camiños. Se algunha vez o día amencera de súpeto, diante de cada día veñen feridas longas. Este hoxe é para calar ou non sabelo, pero eu non beberei na xerra do silencio. Houbo que agardar máis de 2 décadas hasta a publicación de Estacións do Mar, en 1980. A voz lírica expresa agora, na súa madurez, a emoción pola paisaxe mariña, pola infancia irrecuperable, o paso do tempo, a soidade e a vocación da avoa, tan querida, a que lle dedica estes versos. Apura o tempo e todo volve ao seu. Pasaron carros polo camiño real. Quenzo viño polas túas cepas, dende que ti te fucho. Fixo máis frío logo. Un algo máis cativa e máis cobarde. En tempos de ría, 1992, a poeta describe a experiencia do mar, protagonista eterno dos seus versos. En ese mar aparecen, como illas, os recordos da infancia, as ausencias e as soidades. Di así: saltamos as cortinas, xurden illas, como un exato ben, como unha patria. A obra Poesía Reunida publicase en 2004. Neste volume recolle as 3 obras anteriores e acrecenta numerosos poemas soltos. En 2016, con 85 anos, ven de publicar Elexía Lola, unha sentido homenaxe a súa avoa, sempre presente, gardiá e transmisora dunha lingua dun saber secular. Pero esta obra quere ser tamén homenaxe a todas as avoas e a todas as lolas, as que resistiron ao peso dos traballos, das ansias de emigración, porque Lola convértese nun símbolo, o símbolo da forteza, da valentía, da decisión. Por iso fala dela desta maneira: eras preciosa forte e non tiñas medo a nada. Lola, ollos de Antracita, bailando con lobos, disparando a lúa. A máis de poeta, Xoana Torres é autora de 2 obras de teatro, A outra banda do Iber e Un hotel de primeiro sobre o río. No eido da narrativa ten publicada a novela Adiós María, a historia dunha adolescente que por mor da emigración de seus pais vese obrigada a entrar nun mundo de adulta, que afasta da súa realización persoal como muller. Para a voz de María, o futuro é dos homes, e ela debe resignarse con traballar na casa. Debiches nacer neno, que é mellor. O porvir é dos homes, dos homes. As mulleres non pintamos nada, nada. Dime, nena, para que vas mollando do instituto? Esta nena sabichosa que quere comprender as eclipses do sol. Pero María, fronte ao mar, soña con navegar. Eu, no peirao, boto a voar. O maxín, cando vexo as xentes,
de maletas e case chego ás praias de moito sol, palmeras e ventalla, mundo adiante, idiomas. Ala, a voar, paxaros! Non hai lugar para a resignación. Convén, pois, lembrar este poema, tomado polas autoras galegas como bandeira, co desexo de que os versos das mulleres escriban tamén a historia da nosa literatura. Declara o oráculo que a banda do sol for é mar de mortos. Incerta, última luz, non terás medo. Que ramos de loureiro erguen rapazas, que cor malva se decide o astro, que acades disas patrias a vindimio, que amaine o vento, beberás o vino, que sereas sen voz a vela embate, que un sumario dexerta polos pons. Así falou Penélope. Existe a máxia, e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia? Eu tamén navegar. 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 Eu tamén navegar.